o momento actual tan bo que está a pasar Rebelión do Inframundo contrasta moito coa situación social que estamos a vivir. Non se pode esquecer a ninguén que estamos nun momento dun auxe de ultradereita que tamén está entrando na música, pero sobre todo está entrando no rap, que a min é algo que me chocou moito. Bueno, rap. Sí, claro, claro. Exacto. Ese era o tema que quería profundizar. Pero sabes unha movida, tío, hei de decir, porque creo que nos ven a todos a cabeza Hincho, non? Sí, porque es obvio. Máximo exponente. Polaca tamén. ou a polaca esta e todo tal. Sabes unha movida? Son Ok, Santa Flow, tío. evidentemente, Hincho, aparte de ser retrasado, te vendiches, eu considero que o Notas vendeuse, está a sueldo, non? De Vox e toda esta vaina. Ok, aquí ninguén fala de que Natos Iguar teñen un tema con Hincho e non tiraron abaixo o tema de Spotify, Sigues facturando en unha cancioncita con un tío que está dicindo que é de ultradereitas. Como Natos Iguar, moita peña que ten colabos con, me imagino, é que eu non sigo o Suiteme, pero me imagino que algúns terán tamén temas con este pavo, movidas así, e aquí todo Dios chapa a boca. Cando foi a movida do Casey por Boca Chanclas e Boca Negra, o que dixo sobre Palestina e toda a movida, imos a matar a Casey. Eso sí, Follone toca en el Viña Rock. Ni Dios puso Follone, bastardo, estás tocando para el KKR. Sabes o que che quero decir? Que o rap de dereitas non é rap, é xente de dereitas que rima palabras, non pertence á cultura do hip hop, e dúas, hai moita xente que supostamente pertence á cultura do hip hop que non pertence á cultura de hip hop. Para min, toda a peña que colabore con que vaya a tocar, ou, por exemplo, a chavala esta métrica, que foi a... Como se chama o Notas? O Ceci Army, sí. Que dixo, no, pero yo vengo aquí y en 30 minutos gano 2.000 euros. E dis, muy bien, maravilla. Tes diñeiro Claro, para valores. Claro, nin valores, nin principio, nin moral. E que a base do rap tamén é iso, son os valores. Con iso joder. quero decir, tío, polo menos na miña opinión, que non é só esas 2-3 cabezas visibles que están rapeando explícitamente sobre a dereita, sino a xente que blanquea esa movida. O que cala que está non lle dá blanqueando e permitindo importancia a esa eso. movida. Al final, sabes? non hai outra ou te pos en contra ou estás colaborando. O sea, A ver, non ten sentido, é como decía Tone, o rap naceu de abaixo, tío. E que non veñan coa puta copla de mierda, de mítica táctica del PP de decir unha mentira 1000 veces ata que sexa verdade, de que o rap non ten ideoloxía. Mis huevos gordos, o rap ten ideoloxía. Claro que ten, é unha ideoloxía de esquerdas. Punto. Non pode haber... É que para min, eu non... O término rap de dereitas para min non existe. Sabes? Non é retrasados e retrasadas que están... É un insulto á inteligencia. Claro. Eu creo que pode haber rap que non sexa, máis, hai no, é moi bo, que non sexa anticapitalista. Pode habelo. O que non pode haber é rap racista. Quer dizer, non pode haber rap que discrimine os inmigrantes, a xente negra, a xente xitana. Iso non pode ser. Que non ten sentido pola súa orixe. Non ten por que ser marxista nin de superesquerdas. Non hai por que. Pero, o sea, se os afroestadounidenses, os xamaicanos e os puertorriqueños que crearon isto no Bronx, o sea, fixeno iso, ti non podes agora facer música discriminando a xente como esa. O sea, é que... Pero podes facelo, pero eres gilipollas. É que, non pode ser. É que ao final é como si houbera punk, como si Taburete fuxera punk. ¿Sabes? Iso é punk, non é punk. Bueno, hai punks que ríen... Bueno, a ver, punks tú ti colles a Pig Noise, punk. No, bueno. No, pero bueno, te quero lo decir... venden como punk pop. E tocaron en mitines do PP, O sea, quero decir... Esto xa pasaron en moitos estilos. E que hai veces que, quero decir, o pasarse de puncarra ás veces e iso de decir, que está mal visto na derecha, bueno... É que o desastre agora é que hai moita xente nova, e non quero sonar carca, que entende como punk é ser de dereitas. Hai moita xente nova que agora mesmo ir contra o sistema creen que Pedro Sánchez é Marx e que ir en contra de Pedro Sánchez, pues, sabes? E iso, precisamente, o que agora mesmo é o que está a dar cartos. Polo tanto, toda esa xente, xa sexan
pois iso, persoas que riman palabras ou streamers que se suben ao carro da ultradereita ou que simplemente a branquean, é simplemente por iso, porque Sí, sí. é onde está toda a xente, Pero son é onde está o antisistema. público, O sea, o é onde está o antisistema de carto. dereitas agora. Antisistema te quiero No, ver yo en la no. calle cuando haya un problema, te Eu quiero creo ver yo. que tamén iso que falabas ti deste rap, desta xente, iso tamén é unha cousa como española. É dicir, non é unha cousa nosa. Aquí iso non existe. De momento non existe. Entón é como unha cousa... Bueno, es que lo apaleamos, tío, ¿saben cómo son unos raperos nazis? Quer Los decir que matamos, tío. a nosa cultura e como é o noso país, de momento non permite iso, que triunfe algo así. Gracias a Deus. É a Castelao e a Rosalía. Bueno, triunfo... Bueno, Por eso, hai un problema moi tocho na movida de que todo vale para conseguir cartos. Entón, nese puto problema, que agora parece que se ti consigues ese éxito, da igual o que fixeras. Como se fixeras o peor do mundo. É como que El fin conseguir justifica los exacto, medios. É como blanquea toda a merda que fixeche. A movida é que dentro de todo esa atmósfera é donde se moven todos estos retrasados. Que, por certo, perdón, Rodri, No, dalle. que isto pensei eu dende fai un tempo. E estamos botando a culpa á xuventude, non? Están... entendo o que che quero decir, de a xuventude agora parte da xuventude, que eu creo que hai Non, é moito parte, claro, clickbait sí. aí tamén, é de dereita, se votaría a dereita. Eses nenos de 15, 16 anos supostamente teñen pais, loco. E quen educa os fillos son os pais. Sabes que che quero Que aí decir? xa nos metemos Iso en ten un campo unha moi responsabilidade. Claro, tú tes unha responsabilidade de explicarlle aos teus fillos, por exemplo, Pasa que, tío, algo tan básico como a guerra civil e decirlle Franco caca. Sabes? O que non pode ser é que estesamos en puntos de que haya retarders. O que pasa que aquí é como todo, como na vida, non? Algo malo se fai notar máis que 100 cousas boas. Que se hayan 2 retardes dicindo con Franco se vivía mejor. Sabes? Porque en plan... Eu non me quero meter en movidas xa moi políticas, pero eu que estudei estos 20 e pico anos, nunca en mi vida estudiei a Guerra Española. Nunca. No, claro. Cando eu chegaba a final de curso, se cortaba. É que non existe a memoria histórica. Claro, entón, este é un problema neste país. E os nenos hoxe en día preguntanlle por Franco, ni puta idea, pero Vox arriba, sabes? Entonces, bueno, da igual. Vamos dejar este tema, pero que sí, que é unha representación da sociedade. E hai un drama.